Ola, chámame Lorena e hoxe viñemos a falar do libro que se chama O misterio das badaladas, escrito por Xavier Puente do Campo. Xavier Puente do Campo naceu en Rábade, Lugo, no 1946. Pero voltando ao libro, podémolo encontrar en galego grazas a dúas editoriais, Editorial Xerais e Editorial Vía Láctea. Este libro sitúase nun pobo chamado Eiranova, donde se instalou un reloxo. Esa mesma noite o reloxo tocou 13 badaladas, pero só algúns veciños se deron conta deste fenómeno, entre elas Cristina, que ao día seguinte contaríalle no colexo aos seus amigos. Os rapaces esa mesma noite volven a estar atentos a ver se o erro volverá a ocorrer. O misterioso fenómeno repítese e Xés, o cura da parroquia, decide chamar ao reloxeiro para que cambie o mecanismo do reloxo, xa que pensa que está estropeado. Pero Cristina e os seus amigos non estaban convencidos daquelo. Entón volven á noite ao redor da igrexa a ver se volven soar 13 badaladas. E como de costume, volven a soar e queren investigar quen é o responsable. Pero máis misterioso ocorreríalle a Cristina, cando ao día seguinte encontraría unha mensaxe en clave nun libro que colleu na biblioteca. Alguén estaba retando aos rapaces para que resolveran o misterio das badaladas. Pero aceptarían resolver o misterio? Cantas badaladas tocarían ao final? Quen sería o culpable? Se queredes saber todo isto, só tedes que ler o libro. Grazas!